Mañá venres a medianoite arderán de novo as fachas no castro da Vesta de Vilelos no Sabiñao. Os veciños afanan sen preparar a cita máxica do ano que nos últimos anos conseguiu revivir con forza a tradición e a cultura máis anterga no famoso folión de fachas, preludio dos festexos da parroquia. Temos organizado un folión como todos os anos que indica a ves por as festas do, do povo e a partir das 8 hai pancetada gratis para todos os que queiran vir, estades todos convidados e a partir das 12 que será a queima das fachas que levamos a tempo preparando e, e as actuacións dos grupos que temos convidados este ano que son a Bóbriga, e sacha na Horta e Aires da Poxa. E son grupos así tradicionais que van mellor, compaxinan mellor co que a esencia da festa e o espírito que intentamos manter así a tradición máis o máis enxebre posible. O folión de Facher celebrouse dende tempos inmemoriais na parroquia e despois dunha tempada na que o lume deixou de ser protagonista, a xente moza recolleu a testemunha dos seus pais e a e fixo recuperar o vigor desta tradición ancestral na que participan dende os nenos ata os avós as mozas de Vilelo relatan unha das versións mellor acollidas da orixe desta manifestación. Pois a historia da festa ten eh, a súa orixe nos castrexos que se facía para agradecer as colleitas do verán e así agradecerlle as súas divinidades todo o que o verán lles proporcionou para pasar o inverno. Logo, a Igrexa Católica pois, quixo cristianizala, de aí temos o cruce das do peto das ánimas, Pero bueno, a festa segue tendo o seu espírito castrexo. E, na época, ben, dos nosos avós e dos nosos pais, pois a festa facíase, e, como a todo, ia se recollera os agucios, que é a planta coa que facemos as fachas, e, polo monte crea, facíanse as fachas e logo subías ao castro. dábanse unhas cantas voltas polo castro coa facha acesa e ao baixar creabas unha fogueira e a troula seguía ata que, ata que acabase a luz. Foi a partir es do ano 2008 cando o folión colleu forza e reúne a veciños da zona e persoas de outras partes da comunidade arredor do lume, da música e, en definitiva, da troula. Esta tradición conecta directamente con outras tradicións moi cercanas na xeografía, como é a coñecida Festa das Fachas de Castelo en Taboada, pero con certas diferencias. Nelas fachas de agucios distribúense de xeito estático arredor do castro, a diferenza das de Vilelos, onde cada veciño leva unha facha a cesa. Subimos o castro, damos dúas voltas, despois volvemos baixar e facemos unha fogata Eh, a tradición era intentar eh, telas o máis tempo posible acesas, porque cando non había luz, canto máis tempo durara a luz do lume, pois máis tempo duraría a festa. E esa, é principalmente a, a gran diferencia. o material coas que facemos as fachas é, é, o mismo. Se ven, eh, deben ser os dous únicos sitios nos que se mantén esta tradición de facer así o folión cas fachas, que por aquí non, non, se, non se conserva en moitos lugares máis. Unhas 40 fachas arderán un ano máis na noite de mañá ben en Vilelos. Foi un ano de moitos agucios co que tamén se elaboraron moitas antorchas. Xa levamos dende finais do, do verán, pois, eh, controlando os, os prados nos que había, eh, recollendo os agucios, eh, temos os guardados, entón, esperemos que, que sea unha festa o máis animada posible.